25N. Un ano máis. Aquí estamos, pero non estamos todas. Aquí estamos para exixir o dereito a vivir. Aquí estamos, un ano máis neste 25 de novembro para berrar, alto e claro, basta xa. Un ano máis, todas as vilas galegas serán espectadoras. Do noso lamento de dor, de rabia, de tristeza, de impotencia. Porque, un ano máis, temos que berrar polas que non están. As que morreron asasinadas. Ou polas tantas que mal viven detrás dos muros de medo que ergue o maltratador, o violento, o machista. Un ano máis, neste 25 de novembro, escoitaremos as solucións a mar como a flores e os discursos políticos. Mais deben de ser máxicas ou invisibles. Non as vemos, aínda agardamos por elas. Pero non podemos agardar máis. A nosa sociedade é máis violenta ca nunca, cando o ruído das bombas cala o poder da palabra e do diálogo. Mal exemplo reciben os nenos e as nenas. Algo mal fai a sociedade cando aniñan comportamentos violentos sobre como relacionarnos. Asusta o incremento das violencias sexuais de todo tipo entre menores. Un ano máis queda todo por facer, pero non cabe resignación. E si, reivindicación, resistencia, rebeldía. Os nosos dereitos e a nosa vida así non lo exixen. Abramos os ollos ante a violencia machista. Por un 25N sen máis asasinadas. Un ano máis paremos o tempo, deteñamos todo o que facemos e dediquemos a nosa memoria a todas as que non poden facelo.